10 de la mañana y 17 minutos. Saludamos al alcalde de Oleiros y portavoz de Alternativa dos Veciños en la Diputación, Ángel García Sebane. Que tal? Moi bo día. Hola, que tal? Bo día, Pablo. Falamos do tema que foi noticia nas últimas horas pola manifestación, pero subyace a especulación nos terreos do Porto da Coruña. Bueno, sí, ayer estuve na manifestación, eu e moitísimos oleirenses, non? Que están concienciados de que a Coruña é de todos, o mar é de todos, cada un ten as súas propiedades. Cando se dice, no, que pintas ti na Coruña? O mar é de todos. Eu son diputado provincial, teño votos na Coruña, que aínda que nos sacamos concellal, si nos presentamos, e por tanto me sobran razóns para defender o que vou decir ahora, non? A Alternativa dos Veciños facemos un chamamento á conciencia dos cidadáns da Coruña e da súa comarca, non? En xeral. Nos entendemos que os terrenos ganados ao mar ao longo dos anos, desde a década do 40, son terrenos de todos, e non se pode permitir. Nos, desde logo, vamos a evitar todo o que sea posible que sexan vendidos neste momento, que se está sacando o Porto para outra zona, para especular e facer novos barrios para privilexiados. Por unha parte, destrozando a fachada marítima da Coruña, non? A fachada que ten tanta fama a nivel mundial da Coruña, non? Ainda que nos últimos anos fora degradada. Non, como digo eu, non máis edificios como os da Gaviota xunto ao Náutico e frente á Diputación Provincial, que destrozaron totalmente ese entorno e non valen para nada, non? Temos que parar os verdadeiros especuladores. Non son os que van a comprar, os que comprarían os terrenos, senón son os que lo venden, non? Aqueles que desde os ministerios, estando nos ministerios en as poltronas, son os que queren facer o agosto a costa de todos os españoles. O novo Porto o ten que pagar o Estado. Non, hai un novo Porto e costa cartos. O novo Porto ten que pagar o Estado, o igual que fixo cos de Barcelona, Gijón ou Valencia, entre moitos outros. En Valencia, en concreto, meteron 411 millóns de euros e aquí queren que o paguemos a costa de vender o terreno de todos, non? Dos cidadáns. Eu creo que non debemos permitir que as mafias e os cárteles, nunca mellor dito, mafias e cárteles que están incrustados nas distintas administracións do país nos destrocen os hábitats nos que residimos e disfrutamos. Eu creo que aqueles que presumides de coruñeses tedes a obrigación de sair á rúa e defender o que é voso. Ayer eu sentín pena de que houbera tan pouca xente na manifestación. 3.000, 4.000 personas non é unha cantidad de ciudadanos cando unha cidade ten 240 e tantos mil, máis a comarca, non? Por tanto, hai unha obligación dos ciudadanos coruñeses a salir á calle a defender o que deles, non? O Concello que a corporación en pleno, non un grupo, senón todos, teñen a obriga de descalificar o solo do Porto como edificable que habían calificado outros para especular con el. O Porto entendo que ten que convertirse, e así o vemos miles de personas, en un gran espacio para o divertimento e o ocio dos cidadáns. Parques, instalacións deportivas, equipamentos, a estación de autobuses e áreas de recepción do transporte metropolitano. Bueno, ten moitísimas aplicacións en usos públicos, non? O goberno municipal, eu entendo que ayer non estaba capitaneando esa e sí ten que capitaneala. O goberno municipal debe ser o adalid na defensa contratando, eu creo que hai que contratar os mellores técnicos e abogados para parallos peso ao ministerio, non? Por tanto, teñen que mentalizarse a corporación en pleno de que teñen que defender o frente da cidade, non? Os terrenos públicos. E logo fai falta, eu creo que Pablo, fai falta moita información, eu sei que en moitos medios a dades aos cidadáns. Aquí peca tamén o goberno municipal, que ten que dar maior información. Ten que informar aos cidadáns do que está a pasar con isto, non? Isto non é unha batalla de sociedades e siglas. Claro, ayer si votamos contas, decían, no, somos 78 sociedades, pero sociedades, quen está detrás? Eu sinto decir isto, algún dirá, vaya cabrón que está dicindo este tío. Sí, hai xente que ten moita voluntade, pero o problema é o minifundismo. Aquí non é un problema de siglas. A min, se algo me fastidiou ayer, foi ver bandeiras de un partido determinado que non teña nada contra él, pero nada de nada, pero que non se pode capitalizar unha reunión de ciudadanos, porque moitos ciudadanos non van por eso. Aí vai todo o mundo a exhibir a súa banderita. No, unha pancarta única con todo Dios detrás, de derecha, de centro, nacionalista, de esquerdas, todos detrás. Isto é unha batalla de todos, é unha batalla dos bos e generosos, dos galegos de verdad, dos que amamos a nosa terra. En isto non estou falando de nacionalismos, de galegos de verdad,
ciudadanos deste país, e que temos, e sin partidismos, temos que loitar polo que é de todos. Por tanto, nos, a Alternativa dos Veciños, sempre estará en esa vanguardia e todo o mundo nos encontrará en esa loita por la defensa do público, non? Pero xa digo, fan un chamamento aos ciudadanos para que se mentalicen, non? Pois alcalde Oleiros e portavoz da Alternativa dos Veciños na Diputación.